Aí estamos, moi boas xente a todas, a todos. Benvidos a este novo directo de Orgullo Galego, que xa non sei cantos van, pero vamos a levar 60 e pico longos. Nada, hoxe un directo especial porque dá inicio estas segundas jornadas online sobre o Entroido de Galiza. As xornadas, as primeiras que fixemos hai 2 anos, comezamos falando co Entroido de Laza, co Entroido do Macizo Central, Vilariño de Conso, co Entroido tamén de Viana do Bolo, Manzaneda, tamén falamos co Entroido de Samede, cos Merdeiros de Vigo, o Entroido de Santiago da Riba, son unhas conversas moi interesantes que están subidas na nosa canle de YouTube e que, eu recomendo ver porque están moi ben estes días, que mellor, non? Que para velas que agora que chega xa o Entroido. Como digo, hoxe comezamos unhas segundas xornadas online, hoxe vamos comezalas con co Entroido de Cobres, con Martín, con que xa vexo por aquí abaixo que llevo a dar paso agora, pero antes de nada dicirvos que, que estas xornadas, como seguramente viste xa no cartaz, van a ter continuidade nas próximas semanas. Mañá ás 8:30 vamos ter connosco o antropólogo Rafa Quintía, para falar, pois, un pouco de como son as mascaradas galegas, que similitudes teñen coas mascaradas europeas, facer un pouco, de antropoloxía, non? E o mércores vamos a ter o Entroido de Sande, de Cartello. Antes de darlle paso, dicir tamén que estas cousas van a quedar subidas na canal de YouTube en formato podcast no iVoox, entón a xente que non o poida ver enteiro ou que saibades que hoxe non pode estar en directo, pois eso, vai a quedar subido, xa mañá vamos ter subido este primeiro capítulo. Entón, nada máis, voulle dar paso a Martín e vamos a comezar. Aí estamos. Hola, boa tarde. Hola, moi boas, que tal? Aquí estamos preparados. Preparados xa, non? Sí. Supoño que agora me escoitas ben e todo iso, ben, non? Sí, perfecto, sí. Pois, xa estamos bastante xente conectada, entón vamos a darlle, dicir, pois, a xente que xa está conectada, que se en algún momento quere deixar algunha pregunta no chat, que vaya comentando por aí, e intento metela no medio da conversa. Entón, sobre todo, pois, para xente que non coñeza o voso Entroido, non saiba cual é, ni nada diso, non? A primeira pregunta que te quería facer é, que é o Entroido de Cobres? Pois o Entroido de Cobres, como calquera outro dos entroidos, pois é unha tradición e, sobre todo, é un sentimento. Fora dos traxes, é un sentimento que, se ves de fora, vívelo, miras os traxes, xente bailando, pero se realmente eres do lugar, é un sentimento que pasou de teus abuelos, de teus pais, a ti, é algo que realmente con palabras non sei capaz de explicar. Sí, o sea, iso é algo similar a moitos outros entroidos que, ten, claro, que distinto, que moita xente podemos ir a velo, gustarnos, incluso impresionarte, non? Pero o significado que ten para a xente que facedes parte del, imagino que é moito máis fondo e, sobre todo, que estades exixando sempre, non? Que chegue esta época. Sí, espera, a que cheguen os días de entroido e con ansia tremenda pasan os días voados. E ademais, que, logo falaremos un pouco diso, para que non o saiba, Cobres, falamos o Concello de Vilaboa, é un entroido que está fora dese, digamos, fora do que é a provincia de Ourense, que é onde se adoitan, non concentrar, porque históricamente os entroidos hubo por todo o territorio galego, por onde se pensa a maioría de xente que están moitos, sin embargo, o voso está na provincia de Pontevedra. Sí, estamos apartados. Dicir por que pode ser isto, sin entrar en temas de política, pero quizáis eses entroidos teñan máis apoios de tema diputacións, concellos, o sea, casi prácticamente os organizan eles. E o noso entroido, pois hasta fai 30 anos, organizábase polas casas, en os baixos dunha casa, facían ali os ensaios, bailaban, facían a festa, e fai 30 anos, pois fixeron unha asociación, que é a Asociación Cultural Cobres, e a raíz de aí, pois xa se fixe unha casa, xente cedeu terrenos, dou cartos, fixos a Casa da Cultura, onde xa se fan aí os ensaios. Pero iso,
hasta fai 30 anos que é nada, pois facíase nos baixos das casas, hoxe na miña, mañá na túa, o sea, non era algo que facémolo aquí, a xente ven aquí, non. A parte, a peculiaridade do noso, non estamos sempre neste punto bailando, o sea, ti vas a Verín ou a Lazo, están nesa plaza aí facendo, pois, o sea, nós vamos pois polas rúas dos barrios, o sea, mirarnos nos 4 días é bastante complicado. O sea, ves, preguntas, onde están? Pois están ali na casa de non sei quen. Le vas a andar un pouco perdido. Claro. Ahora, o que fixemos é nos carteles que poñemos, temos un código QR que nos leva a un grupo de WhatsApp donde compartimos a ubicación en tempo real. Entón, aí xa é un pouco máis fácil de seguir. Aí, o que buscades é levarlle pois, o Entroido tamén pois, a todas as parroquias, non? E a toda a xente das parroquias. Sí, de feito estamos, antes do Entroido, que isto non se facía hasta fai un par de anos, só se bailaba en Cobres, en San Adrián e Santa Cristina de Cobres. Facíamos antes unha presentación na Casa da Cultura e todo aquel que quixera vir a vernos tiña que vir ali. Entón, o que facemos ahora, unhas semanas antes, é intentar ir ao resto de parroquias, tanto os sábados como domingos, pois pola mañá ou pola tarde, vamos e bailamos en cada punto dunha parroquia, a xente ven ali a vernos e estendémoslo un pouquiño polo concello. E algo que te quería preguntar é, bueno, agora entendo que a organización vai mediante a asociación, pero antes, ou polo menos parte do Entroido, non? Estaba organizado por unha sociedade de mozos solteiros, ou algo así entendín, eu igual me equivoco, pero quería preguntar sobre isto. Non era quen organizaba, senón quen iba a bailar. Iso, bueno, iso ainda é ahora. Quen vai a bailar pode ir hasta o momento de estar casado. No momento de estar casado, a tradición dice que acabaches. De feito, moitísimas das parexas, ahora non tanto, pero ao mellor da idade meus pais ou así, moitísima xente conoceuse no Entroido. E sobre, bueno, Entroido de Cobres, vos coñecedes as orixes, porque, a ver, é certo que saber as orixes do Entroido como tal en xeral é moi complexo, nin os propios antropólogos saben de todo, non? Pois as orixes o que é o Entroido, de onde ven, pero non sei se tedes, se sabes, porque está documentado ou a tradición oral de onde podería vir. De feito, comentas que vai ir mañá Rafa Quintía, estuvo aquí na zona, ela un compañeiro, estuveron moitísimo tempo recollendo información do noso Entroido, con xente maior, de todo o que había por aí. Sabemos que os primeiros escritos do noso Entroido datan do século XVI, mediados do XVII, anda aí a cousa. Pero realmente de onde ven, non. Depois sabemos que hai moitas ligazóns con Entroidos de toda Europa, que hai cousas moi parecidas, pero a realidade de onde saliu non se sabe. E logo tamén, pois, para darlle un pouco de contexto, para que a xente siga eso informándose, saber un pouco cando se celebra, se ten varias datas, eso, pois un día grande tamén, non? Como ten outros Entroidos, como está un pouco pois estruturado? Sí, nós realmente o que é o día de Entroido, a parte que ahora pues, facemos un fin de semana antes xa as presentacións, pero os días de Entroido son o sábado, domingo, lunes e martes de Entroido, o sea, as fechas que son en todos lados. Desde o sábado hasta o martes nós salimos con toda a xente, músicos e bailaríns, salimos sobre as 9 da mañán, 9, 10 da mañán, bailando por todas as casas de San Adrián e Santa Cristina de Cobres. Paramos para comer, reanudamos á tarde. Iso todos os días. Excepto o martes, que únicamente facemos iso pola mañán. Pola tarde centramos no lugar da festa e facemos o que se chama a corrida do galo. Ese sería o día grande. Entonces aí, sobre as 4 máis ou menos, empeza o fuerte. Comeza bailando o Entroido, fan os bailes todos que temos, mostrámosles á xente, incluso interactúan a hora que se pode facendo algún baile co público. E logo temos os xogos populares onde entra a corrida ao galo. Temos un que no río, temos unha vara cruzando o río, e isto antigamente facíase con galos de verdad. Agora non, porque é unha aberración. Pero tiñan que cruzar o río, aqueles valientes que queren ir a mollar sempre no inverno, e na outra punta do río hai unha vara colgada un galo, que no colle, ou que máis cerca estuvo de collelo, dábase o premio que era un galo de verdad, para levar para a casa. Pois agora xa arreglamos con monetario outros detalles. O outro é o galo na vara, que é unha vara un tipo cucaña.
Entonces, temos tamén un galo de plástico na punta, e o que máis arriba chegue ou que o colla, igualmente se lle valora. E pois, a corrida do galo, que isto é o importante. Igualmente, era un galo de verdade, e hai uns vellos, que chaman os vellos, que son unha xente disfrazada, que non se conoce, van con cara tapada, que son os que teñen que ter conta dese galo. Entón, ese galo enterrábase na terra, e calquera do público, iso non estaba pensado que fora nadie, calquera do público que estea ali, ten que facer é coller ese galo e escapar. Que ser vellos que o defenden que non o collan. Ese é realmente a corrida do galo. Escapar, e todo aquel que escape o máis lonxe, o que máis tempo estea co galo, era o que ganaba tamén. E eso, digamos, que é o que está centrado no que é o martes entroido, non? O martes. Martes entroido. Sí. E logo entraremos un poquinho máis desto, pero vamos a entrar nas madamas e galáns. Primeiro, antes de falar do seu traxe, bueno, primeiro, que son as madamas e galáns? Que son e cal é a súa función, digamos? Eran a clase social máis alta. Ahora, pois mirades, madamas e galáns, e son solo madamas e galáns. Todo o mundo quer ir de madama e de galán, pois porque realmente pódese. Antiguamente, madama e galán era iso, o estamento máis alto, porque todo o que era vestido era ouro. O peitoril que se lle mirar mulleres, que ahora son avalorios, iso era pedido polas casas, ouro. Levaban reloxes polos brazos, ouro. Facer un gorro deste estilo era custoso, o traxe. Entonces, pois, ao mellor, nun grupo de 70 personas como hai agora, había ao mellor 3-4 parexas de madamas e galáns. Entonces, pois iso, era a clase social máis alta. O que viña despois, que eran os de blanco, que xa iban sin gorro, iba igualmente con unha camisa blanca, pantalón blanco e os panos, e as mulleres pois tamén levaban menos avalorios, e, o sea, lucían menos. Por iso, baixaba o coste, e despois xa estaban os aldeanos, que algún pois iba co traxe de galego que tiña, e o resto, pois, co que ben podía, con un disfraz, ou moitísima xente, que hai moitas fotos, coas guirnaldas do árbol de Navidad, pois vestían o que fora, enleaban as guirnaldas e a disfrutar, a bailar ao entroido. Porque, claro, houve algo que tiña entendido, non? Que agora vemos bastantes madamas e galáns, pero antes non era así, non había tantas, non era, quer dizer, non era tan numeroso, non, o número. Claro, por iso, porque antes iso costaba moito facer o traxe, agora prácticamente calquera pode facer. O que pasa é que non xe lle dicimos sempre aos pais que se perde moita vistosidade e prácticamente tiran cos cartos de facerlle un traxe a un rapaz pequeno que ao ano seguinte van ter que refacelo outra vez. E luce bastante máis mirar esa diversidade que a mirar solo madamas e galáns. Claro, sí. Vamos a falar un pouco sobre todo iso tamén, pero entrando pois un pouco máis no traxe, para quen non o coñece ou non o vira, pois facerlle unha radiografía pois sobre o peso do gorro, as cores do traxe, se nos podes explicar un pouquiño iso. Sí, de feito, despois os vos teño unhos aquí de fondo, mirámoslos ahora. Antiguamente, igual que había os estamentos, pois tamén, como comentei ao principio, que eran xente casadeira, pois o que decían era que a muller iba a lucir o traxe, a lucir o corpo para namorar a súa parexa. Entonces, sempre o gorro da muller vai a pesar máis que o do home. Agora están en 5 kilos, pero, por exemplo, miña abuela ten unha súa casa que pesa 12 kilos. Antiguamente, incluso, sí, hai los de 12 de 14 kilos. Incluso antiguamente, isto van feitos con flores de dentro hacia fora, pero antiguamente, para que pesaran, para dicir, o meu gorro que máis pesa, vou a lucir aquí con toda, incluso había casos que metían plomo dentro, para que colleran ese peso. O que levan no peito, o peitoril, os collares todos, aínda ahora, sendo valorios, están en 2-3 kilos. Antes, sendo ouro, 6-7 kilos, vamos, 7 kilos, máis o gorro, 12, 14, o que fora, máis o resto da roupa, que dice, o resto da roupa non pesa moito, 1 kilo ou 2 non é que nos quite. E despois bailar casa por casa 4 días continuos. Iso era, aínda ahora impresionante, antes era tremendo. Claro, aparte, antes moverte, bueno, claro, antes non se movían tanto como vos movedes agora, non? De coller o coche igual a ir para outro lado ou tal, claro, antes non facían
No, aparte, antiguamente había varios bandos na zona. Ahora somos un entroido únicamente, pero antes había pois 3 ou 4 bandos. Entonces non facían os recorridos que facemos ahora, igual facían a cuarta parte. Claro. Entonces xa variaba moito tamén. E, Pero comentamos un poquillo do traxe. sí, sí, sí. Sí, pois bueno, tanto Madama como o Galán teñen o seu gorro cada un. A Madama, empezamos no gorro, leva o peitoril, que son os collares todos que levan aí, unha camisa blanca onde levan as súas sombreras tamén decoradas, os lazos, isto todo vai feito á man, tanto gorro como lazos, todo cosido, todo. Entón, levan os lazos dos brazos, levan outro lazo na espalda, unha saia decorada tamén con lazos máis pequeniños, feitos á man tamén, decorados, e o mandil. Iso é a muller, que se dice así moi rápido, pero ao final para vestirse, tanto a muller como o home, levamos alrededor dunha hora, para que o traxe vaya planchado. O home, levamos un pantalón blanco, unha camisa blanca e zapatos negros. Iso é o principal para ir ben vestidos. A continuación levamos 2 panos cruzados, 2 panos que normalmente ibas a buscar a Portugal, e unha faixa, que agora mostro os panos tamén que teño aquí. E igualmente levamos 3 lazos diante, 3 lazos detrás e un a cada lado dos ombros. E igualmente 2 nos brazos tamén, 2 lazos grandes nos brazos. E as cintas dos gorros, que agora ensino vos aquí. Sí. Estes serían, ahora mismo están montados, xa está montado, pero isto é trampa. Isto iría así, e sería a parte de diante, donde vemos, estes amarillos son os dos ombros, están aquí, e os outros son os 3 que levan. E por detrás, o mismo, os 3 que iban. Ahora está montado, pero isto todo, cada vez que un se viste, isto vai todo con imperdibles, cada vez que un se viste, se desviste, sácase peza por peza. Bueno, para É un gorro. Como hai xente que nos vai isto logo polo podcast, dicir, pois eso, para esa xente que estea escoitando este podcast, pois nos está mostrando agora o traxe, tanto o gorro como a parte do corpo do traxe de Madame Galán. Sí. Correcto. Este sería un gorro de Madama. Este ahora mismo está lixeiro, está sobre 6 kilos, o gorro, todo flores, isto é todo macizo, non hai trampa ni cartón, desde fora hacia dentro, macizo. Unha pajilla de palla, adornado co seu boa, e adornado cada un ao seu gusto, cada traxe ao seu gusto. Cintas, tanto do mismo, cintas hasta o chan prácticamente. Adornadas todo cosido, adoa por adoa, agulla e palante. Facer un traxe destes, ao mellor míralo, parece moi fácil, pero pode levar alrededor dun ano facendo con calma, facendo con dedicación e ao teu gusto. Alrededor dun ano, facilmente. Moi fácil. E dun entroido para outro, entendo que logo necesita arranxos, non? Ou aguanta... Sí, casi dun día para outro. Porque estamos bailando en parexas, e tío que bailamos xuntos, enganchaste, rompen, a chegar á casa sempre hai que dar algunha puntada. E dun ano para outro, pois hai xente que incluso nas cintas do gorro, pois que cada ano leva o ano, pois entroide de cobre 2022, 2023. Claro. Entón, pois xa iso é en todo o ano ao gusto de cada un. Pero sí, cada día casi hai que retocalo. E aí facedes, por exemplo, obradoiros ou, por exemplo, para aprender a traballar con eles e tal, ou para que ao longo dos anos haxa xente que saiba traballar con eles, ou como traballades iso, como xestionades? Non, realmente non facemos obradoiros porque isto ven de moitísimos anos atrás. Eu, por exemplo, o meu traxe é herdado do meu irmán, que o irmán xa é máis vello que a min, e xa é herdado. Entonces, estaba feito na casa e se vais a retocando. Prácticamente, ainda que sea ahora un neno de 6 anos que ven, pois, se non foi a nai, foi unha tía, foi unha abuela, está todo feito na casa. E se non, pois sabe como se fai, é todo de familia. Claro. E logo, nas danzas das Madamas e Galáns, eu tiña entendido que tedes como unhas danzas propias a vosa zona, non? Que se bailan, ou como é isto?
Sí, bueno, máis propias realmente non son puntos feitos pois por un profesor antigo para nós. Pero antiguamente non había unha base de decir este baile vamos a ver, non. Facían uns puntos, tocaban, viñan os músicos que viñan de fora, e dicían, tocamos unha muñeira, a muñeira que sonara. Tocaban e a xente bailaba. Ahora, pois, si temos máis estipulado, pois esta danza facémola con este baile, esta muñeira con este baile, así está máis estipulado, máis centrado, sí. Eh, e entrando un pouco, pois, eso, no entroido actual, sin tampouco querer, claro, eso podería dar xa para unha conferencia propia, e incluso eu sei que hai da Sociedade Antropolóxica Galega teñen analizado o entroido de Cobres, pero un pouco, que diferencias podería haber entre o entroido que se celebraba antes o que se celebra actualmente nos últimos anos? Non sei se hai moitas diferencias ou hai cousas que xa non se fan e que se facían antes. Algo sí, porque realmente a vida oblígate a cambiar. Claro. Hasta non fai moito, que ainda cando eu fun a bailar se facía, ibas a pedir os cartos para pagar a festa, para pagar a comida, para os eventos todos. Ibas a pedir os cartos no día que ibas a bailar. O sea, ti organizabas todo, a directiva organizaba todo, sin ter un duro, de cero. Entonces, o sábado, cando salías, a directiva iba adiante, petando as portas, ven aquí o carnaval. Queres dar unha aportación? Dan a súa aportación, o entroido entra nesa casa, en función da aportación que dera, bailar máis ou bailar menos. E botábanse fuegos nesas casas. En todas as que deran, bailabas e botabas fuegos. Isto, pois, acabas que non dar feito en todas as casas, porque ainda que a mellor se xan os mesmos habitantes, se tes un fillo, teu fillo fai unha casa. Entonces, aumenta dunha forma tremenda. O que fixemos desde fai uns anos, vamos a pedir antes, sabemos a recaudación que temos, e en función diso, pois facemos agrupacións de casas. Se hai 5 ou 6 casas xuntas, pois esas 5 casas veñen a este punto, miranos bailar, e aí desenvolvemos o noso baile, e fantástico. Fuego, xa está pois complicada a cousa, documentación, demais, non botamos fuegos, a xente, pois, ao principio, costa un pouco entender os cambios de tradicións, pero fantástico. E iso, do resto, pouco máis cambio, porque ainda que non vayamos casa por casa, o recorrido facémolo. As casas que si entramos, iso xa se facía antes, que hai alguén impedido, hai unha persona maior que non pode salir, entramos e fai falta a habitación, a que esa persona nos mire. Iso, a tradición é imperdonable que se perda. Entonces entramos onde faga falta. Claro, hai cousas que son que, bueno, que avanzan, non? Tamén polo cambio de época. Entendo que agora tamén, pois, mediante a asociación, xa xestionades un pouquiño máis todo iso, non? O sea, que decir, todo Sí. Sí, é que realmente antes eran 4 personas que se xuntaban, claro. Papeleos, realmente, que é o que costa papeleos antes, non había nada. Ti facías a festa, facías o que quixeras, pero ahora sí, ahora si non tens unha asociación que poida levar a cabo as cousas, sería realmente imposible organizar nada. Claro. Entón, bueno, a pregunta, claro, que che tiña, pero xa está casi respondida, e si traballades, pois, sin intentar recuperar algún rito, tradición ou algo que se celebrase antes que agora xa non, pero, bueno. Sí, de feito, cando viñeron os antropólogos, pois estuveron en busca dunha canción perdida que era a danza das espadas, que isto bailaban pois antiguamente tamén as madamas que iban a matar o galo, unha espada, un galo que había ali. Entonces, pois si a recuperamos, e había un grupo de veteranos que fixeron fai uns anos tamén para bailar, e recuperámoslo con eles. Eles bailan esa danza, incluso algunha danza antigua, algún baile antigo, si se recuperou desde fai uns anos, sí. E logo, pois, no martes Entroido, aínda que xa tocache realmente antes que a corrida do galo, digamos, é a actividade principal. A día de hoxe, quero dicir, quen participa desa propia actividade? É a xente moza da vila ou... Sí, os que van de vellos, como che comentaba, os que van de vellos disfrazados tendo con todo o galo, son xente moza, que xa nos dicen sempre contar con nós, que estamos aí e tal, prácticamente son sempre mesmos. Están ali. E despois, iso, participa calquera. Normalmente, igualmente, xente moza, porque caen, andan por ali de arrasto, tal, xente moza,
pois iso, que levas un golpe. Pero sempre hai algún que se anima, que dice, a ver como vai o tema, e alguén de fora sempre se anima a botar a man. E logo, bueno, por ir avanzando así nas preguntas, eu quería saber si aí o que en Vilaboa, bueno, no Entroido de Cobres tedes, digamos, algún produto típico nestes días, eso, como chamamos antropólogos ritos e comensalidade, quer decir, pois que é tradición, pois con martes Entroido, pois comes isto, ou hai un produto típico ou algo así que estea ligado co voso Entroido, porque sí que é certo que, bueno, noutros sitios sucede. Típico, o sea, non é daqui únicamente. Sí. É o que chamamos o bandullo. Sí. Pudding en outros sitios. Aquí, o martes sempre o poñemos, pero no Entroido, sí, a parte das fillos, as orellas, iso todo, no carnaval sí que sempre se vai a raro a casa na que non hai xa o bandullo feito nos días de Entroido. Pero, bueno, é algo máis propio xa das casas que, digamos, que de vender igual unha pastelería ou algo así, non? Sí, na pastelería, a verdad que non hai moito, pero sí, nas casas sí que é normal que vais. E logo, unha pregunta que te tiña eu, que, bueno, é das... Bueno, antes de nada, comentar, pois, que hai bastante xente conectada, se alguén quere facer unha pregunta que lle pode dar, se o Entroido de Cobres, pois eso, segue presente, que tamén comentaches algo antes, non? Se segue presente na memoria da xente máis bella, porque é certo que na maioría dos sitios incluso mantívose ou recuperouse gracias á memoria da xente máis bella, pero noutros lados, coas prohibicións que hubo no seu momento e todo iso, pois xa era complicado recuperalo todo ou había moi poucos testemunhos, non? Entón, entendo que no voso caso sí que hai unha tradición oral, non? Sí, hai a continuidade, de feito, agora cando foi da pandemia, pois aproveitamos tamén buscar nas cousas e tratar, e hubo quen nos dixo que iba a ser o primeiro ano que o Entroido non se fixese. Desde que a xente acordaba que iba a ser o primeiro ano que non se fixese. Porque incluso cando foi a guerra do 16, a guerra civil, sí, que cando estaba pois nas casas, organizando, facendo tal, a Guardia Civil viña e dispersaba os. Decía, non, así que a Guardia Civil marchaba, a festa seguía. O sea que non houve forma de paralo. Foi a pandemia que nos parou de verdade. E logo, retomando tamén que dicías ti antes que incluso se había unha persoa impedida de salir adentro da súa casa, eu quería saber como vivides todo iso, porque isto pasa tamén en moitos entroidos. Por exemplo, os felos en Maceda, que xa están saindo, van por todas as aldeas a serra, e para moita xente maior dali é moi especial, porque é algo que levan vendo toda a vida, pois que viven en aldeas onde xa queda moi pouca xente, e é algo que lle guardan moito cariño, non? E para eles é algo moi importante e moi emotivo. Entón, eu supoño que no vosso caso tamén é similar, non? Sí, efectivamente. De feito, non fai moito, fixemos un vídeo documental pequeno do noso Entroido, é unha frase que dixo un compañeiro meu, pois caloume bastante, que é que o propio Entroido, neste caso o noso, lévate a correr o mundo, a correr unhas etapas tremendas, porque ti veirás, por exemplo, vas a unha casa dunha persona de 90 anos, e dices ti, unha persona maior aquí, pero ao final dices que estás enlazado con esa persona, porque fai 80 anos, por exemplo, esa persona estuvo no teu lugar, o sea, estás revivindo o que esa persona xa fixo, enlázate totalmente con épocas tremendas, que realmente faz exactamente o mismo. Entonces, pois iso, que lévalo guardado e dicir, veño desta persona que xa antes ela probablemente foron da outra a facer exactamente o mismo. Claro, fai-nos recordar pois cando eran máis mozos e todo iso. Claro. Hai unha pregunta aquí que deixan, a ver se entendo, din que se hai algunha persoa que sexa algunha figura importante no Entroido. Sí. Ahora pola edad, pois xa non pode estar, pero era unha persona, de feito, se nos buscan nas redes sociales, temos no Facebook e en Instagram, hai algunha foto por aí, ou se buscades en internet simplemente, seguro que tamén, era un señor, chamase Manuel Martínez, chamado Manolo de Pío V. Era un señor moi religioso, e ele sempre viña, hasta fai 6 anos, ou así, un señor maior xa, hasta fai 6 anos, ele viña coa bandeira, anunciando o Entroido de Cobres,
e non a soltaba nunca, pero nunca. El viña coa bandeira, coa bolsa de caramelos coa rapaces, cos seus galardóns, sempre que vamos por aí sempre preguntan, e Manolo? Xo, Manolo, a edad non perdona, pero sempre vamos á súa casa nos días de Entroido, alistamos, facendo ese homenaje, te fixémoslle unha fonte os que veñan a visitarnos aquí, ten a súa fonte co seu grabado ao lado da Madame o Galán, témolo presente mentras estea, e cando non estea, pois aí estará tamén. Eu creo que cheguei a ver esa foto, creo que por un camiño que van as madamas e galán se vai un señor adiante de todo, non? Pode ser? Unha gorra de capitán, de traxe, ese mesmo. Sí, pois, a verdad que está moi ben. E logo, en cuanto eso que falamos, relevo xeracional, quero dicir, ten garantido o futuro realmente, a xente moza da vila implica e participa activamente? Sí, pois polo momento sí. Este ano son sobre 70 personas e podemos dicir que mitad son de 12 a 25 e outra mitad de 12 a 5 anos. Entonces, aí todo o que vaya subindo é para diante. O sea, que digamos que a medio prazo está garantido, porque supoño que, claro, é algo que vai tamén nas familias, non? De xeración en xeración, entón... Sí, é iso, que claro, a familia vive e transmite esa emoción. De feito, cando salimos, non salimos só 70 personas, non. Salimos 70 personas máis o doble de pais que veñen detrás. E cando non salimos é unha avalancha de xente. Claro. E entrando nas últimas preguntas, bueno, tamén eso, se a xente quere deixar unha pregunta máis, non hai problema, que non se corte. Sí que hai que ter en conta que, claro, digamos que a gran fama dos entroidos está na provincia de Ourense, como falábamos antes, o entroido de Cobres, pois está afastado, digamos, dese, bueno, deso que chaman triángulo máxico e todo iso e tal, non? Entón, co paso dos anos vos vedes, pois, que o vos entroido, pois, cada vez vai collendo máis sona e máis coñecido, se incluso tamén asiste máis xente de fora que quere ir a coñecelo. Sí, todo ten unha razón, a verdad. Pois como ben dixen antes que isto facíase pois, nos baixo das casas hasta non fai moito, entón pois facíalo nun ámbito familiar. Non se daba a conocer a nadie. Facíalo, pois disfrutaba a xente daqui e demais. Entón agora pois tamén somos xente nova que está organizando isto, entón buscamos bombo, que se conoza. A parte de darlle bombo aquí, pois dámoslle fora, na mascarada ibérica, que é conocida, que fan en Viana do Bolo, pois levamos uns anos participando. Vas ali con todos os entroidos, sempre preguntan, vos quen sodes, tal, onde sodes, cando facedes, vamos ir a vervos. Veñen a vernos, leva repercusión, entón salimos afora, non só que a xente veña, nos salimos afora tamén, entón a xente pois tamén chama de onde sodes, onde non sodes, e logo veñen aquí a visitarnos. E unha pregunta, bueno, que se me estaba ocurrindo agora, eu non sei se vos tedes información de algún tipo, quero dicir, porque o voso, claro, está aí Cobres, no concello de Vilaboa, se tedes documentación de algún tipo que diga que en algún momento hubersen figuras similares, pois eso, arredor do voso concello, na ría de Vigo, noutros concellos limítrofes, non? Ou algo moi... Hai algo parecido en Aldán, en Bueu. Algo parecido. Levan uns sombreiros tamén, pero non a esta escala. Son máis pequenos, menos adornados. Tamén levan uns panos, pero xa non levan lazos. Sí. E fan uns bailes de cintas, pero realmente non é o mismo. Nin fan as danzas colas casas, non fan ali no seu punto esa danza, e os traxes non son similares. Pero, bueno, algo de parecido si hai. E estaba pensando eu que tamén incluso, igual me confunde, pero non sei se en Moaña había algo parecido tamén, o sea, non igual, pero... son eses, Bueu está ao lado de Moaña, son eses que se comentan. Son os mesmos, non? Vale. E xa, entrando na última pregunta, se, bueno, houvese algunha persoa ou persoas as que están conectadas que queren ir a coñecervos, que queren ver o voso entroido, pois deixarlle pois agora un poquinho de información, pois onde poder coñecervos, onde ver o cartel e sobre todo pois un pouco de
explicación, pois, eso, dos días que vades a sair e do que vai a ver. Correcto. Pois o cartel temos publicado xa, na parte que se pegan aquí polas zonas, pero nas nosas redes sociais, tanto Facebook como Instagram, se buscades Asociación Cultural Cobres ou Entroido de Cobres, buscadesnos aí e aparecemos fotos destes días xa das salidas, con todo o equipo, carteles e demais información. No cartel, como comentei ao principio, temos nunha esquiniña un código QR que se escanea e accedes a un grupo de WhatsApp onde nadie pode escribir, únicamente os administradores, donde nos 4 días de entroido vamos a poñer a posición a tempo real. O sea, calquera que queira vir neses días, se está nese grupo, vai nos a seguir en tempo real donde estamos. Para vir a ver todo o bonito, eu digo que se veña o martes. De feito, vamos a ter comida ali mediodía, o sea que podes vir pola mañán, comes tranquilamente e miras todo o que ali ocurre o martes pola tarde. Coa queima do galo ao final, con fuego de colores, maravillado, tipo así. Que queres vir a mirar como se vive a tradición? Sábado, domingo, lunes e martes pola mañán. Seguindo nese código QR, vamos polas casas todas, e todo aquel que queira vir a mirar como se vive a tradición. Nos deixan aquí no Instagram, entendo que de xente que non ten conta en Twitch, unhas preguntas. Unha delas é si, bueno, o martes entroido facedes algún tipo de comida popular e se vendedes algún tipo de material relacionado co entroido que sirva tamén pois para apoiar o vos entroido. Sí, como comento, temos unha comida a mediodía para todo aquel que queira vir, e depois si temos merchandising propio, como esta sudadera, por exemplo, que sí que vendemos, chapas, botellas, tazas, todo relacionado co entroido, ali temos, sí. E tamén vin por aquí, si, dades a coñecer tamén pois o que as figuras nas escolas, sexa no propio concello ou noutros concellos galegos. Sí, de feito, agora veño de Melide, concretamente, dun cole, que pola mañán estuvemos, pois iso, explicando, lle van a facer o traxe os rapaces, estaban ali peleando co gorro, van a facer o traxe este ano que lle toca, entón, pois vamos ali a facerlle unha pequena demostración dos bailes e a mostrarlle o noso traxe. Sempre nos chaman de algún gol, así que teñen a iniciativa, e vamos. E aquí todos os anos, isto non comentei antes, claro, cando se acaba a corrida do galo, temos un galo grande que facemos e queimámolo. Como tal que acabouse. Iso queimase. Entón, desde fai uns anos xa, aquí nos coles, o que facemos é que os pequenos fagan as plumas. Nos dámoslle unhas cartulinas no seu tamaño, e os pequenos decoran esas plumas, onde facemos un concurso, a mellor decorada, tal, e participan así para despois vir a mirar a súa pluma no galo, e demais. E dicías ti que eso, que vas polos coles, como reciben cando lles explicas estas cousas? Como, quer decir, interese, como... Sí, de feito, hoxe mesmo chegas e xente, pois os nenos, xa son os profes tamén, non? Pero os nenos, ¡buah!, como se foras ali algo tremendo, que nunca tal cousa se viu. Non sei, é que non sei como decirlo. Preguntas interesantes, non só están aquí esta xente, non. Preguntas de como facedes, canto pesa, como facedes para bailar, o sea, realmente que se interesan, sí. E xa para rematar, estaredes este ano na Mascarada Ibérica? Sí, temos a invitación xa e ali estaremos con todos os demais. Pois, nada, pola miña parte, nada máis, nada, eso, agradecerte pois que estiveras hoxe aquí para inaugurar estas segundas jornadas en Entroido, tamén, bueno, para benizarvos pois polo todo o traballo que estades facendo aí tamén, que ao final é conservación de tradicións e ademais, como digo, nun contexto pois que, claro, cada vez máis xente pois marcha os entroidos de Ourense, tamén é importante pois que se descentralice e que se den a coñecer outros e nada, verémonos aí no entroido en Vilaboa e tamén na Mascarada Ibérica e nada, como digo, pois eso, graciñas por estar aquí hoxe. Perfecto. Non, muchísimas gracias a ti por invitarnos e poder darnos esta repercusión. Pois nada, deixamos de marchar xa que son as 9:15, eu vou continuar 2 minutiños máis e iso che sair. Vamos a falar un pouquiño agora pois da charla que temos mañá pasado. Nada máis, e nada, graciñas.